é o Banco de España que acaba de publicar o primeiro trimestre. Xa que lle fai oposición ao goberno andaluz, vou lle lembrar, isto é tan pequeninho, eu son de latín e de griego, pero de verdade que son quen de entender hasta este cuadrinho. E aquí, de verdade, é que o incremento que vostede ten, vostede, o seu mandato, pasa a ser do 8,7 a na actualidade o 18,2 en termos de PIB. Pero mire, é que está faltando a verdade respecto de Andalucía. Andalucía se sitúa no 18,5, que o Banco de España, non sei se agora o Banco de España é marxista revolucionario, igual o é, eu coido que non, que está o servicio do capital, e está criticando, pero está desmentindo ao señor Feijóo. E os incrementos que vostedes cifran non son reais. Señor Feijóo, cando vostedes chega, ten unha avanza de 3.954 millóns de euros. Volvo a decir que nun mes incrementou a débeda pública galega en 895 millóns de euros. Queremos unha explicación, señor Feijóo. Denos unha explicación en que, a que vai dirixida esa débeda pública, porque insistimos, se a débeda pública vai para abrir comedores escolares en verán, se a débeda pública vai para mellorar as pensionistas dos nosos galegos e galegas, se vai para crear emprego, vai a contar coa Unión Alternativa Galega de Esquerda. O problema é que non é así. Queremos que nos explique o do FLA e queremos que nos explique tamén rápidamente o informe do Tribunal de Contas, señor Feijóo, porque o informe do Tribunal de Contas acaba de dicirnos, tampouco ser sospeitoso de ser marxista, revolucionario, leninista e moito máis, nos acaba de dicir que vostede gasta moito, máis e opacamente. Nos acaba de dicir que ten modificacións de crédito mil millonarias, sin xustificar por que mudan a súa orixe. Nos acaba de dicir que teñen desviación de gastos de exercicios que imputan a outros lados. Nos acaba de dar a razón, lembrará o señor Rueda, cando lle decíamos, que vostedes imputan os gastos financieros como capítulo 6, como inversión, cando non é correcto. E nos acaba de decir que ocultan débeda nesas colaboracións pública-privadas, como o Hospital Privado de Vigo, e tamén coas peaxes da PNV. Por favor, señor Feijóo, ou minte, ou Tribunal de Contas, ou por favor, explíquenos estes datos, que son do Banco de España e do Tribunal de Contas. E díganos, por favor, por que crece tanto a débeda de todo o noso país, porque non somos capaces de entendernos.